Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Xa estamos en directo de novo aquí no Bar Celeste, na nosa canle de YouTube, preparados para conversar con diversos convidados sobre unha nova vitoria do Celta en Balaídos, que segue a ser un fortín, como xa di o título deste directo, 2-0, victoria do Celta perante o Mallorca en Balaídos. Bueno, estamos aínda non no Ecuador desta competición e o Celta xa ten 21 puntos, que máis ou menos é o 50% do que se precisa para acadar o obxectivo da permanencia e da salvación. E para falar deste partido e de cousas relacionadas, o meu bo amigo e colaborador, pero sobre todo cofundador do Bar Celeste. Aquí está Fernando Rodríguez Estévez. Benvido, Fernando, unha vez máis. ¿Qué tal, Antón? Muy buenas tardes. Gracias por, por invitarme de nuevo a mi programa y al tuyo. y encantado, como siempre, de estar aquí para hablar, en este caso, de una victoria que vuelve a poner una tirita después de una derrota fuera de casa y después de dar una mala imagen fuera de casa. Es como un poco el déjà vu, ¿no? Un poco el pescado que se muerde la cola. Entonces, bueno, a ver si por fin en Sevilla rompemos esa racha. Esa é unha das diferencias, o Celta fora e o Celta en casa. Diso, bueno, levamos falando xa un tempo cos nosos convidados, e outro deles está na cidade de Vigo, profesor titular na Universidade de Vigo, director do Servizo de Publicacións. Fernando e máis eu coñecémolo moi ben polas aulas e tamén fora das aulas. Jorge Bueno, benvido. Jorge Luis Bueno, benvido ao Bar Celeste máis unha vez. Ola, moi boas, que tal? Como andades? Pois aquí a ver se é verdade o que di Fer e podemos semana romper esa mala racha, aínda que despois de ver o resumo outro día do Atlético Madrid-Sevilla, non sei eu como andaremos, pero bueno, supoño que algunha tecla se deberá tocar porque cos mesmos mimbres, coa mesma xente, eu todavía non entendo moi ben como somos capaces de facer eses partidos tan horrendos fora. Non moitos, é verdade que este ano soamente 2-3 podemos decir que son bastante reguleros, como o do outro día, pero, bueno, temos que intentar dar outra cara mellor fora. E ademais, Jorge, ti, tamén Fernando e tamén Mon Catalina estivestes na sala balcony no partido anterior. Como foi esa experiencia, brevemente, Jorge? Pois non estuvo mal, realmente o comentábamos ali cando chegamos e me atopei con Mon e con Fer, que é unha destas ideas novas que está aportando a nova presidenta para intentar, bueno, ofrecer algo máis ao socio, ao abonado, para poder, bueno, disfrutar dos espazos que hai que se preparan pois para algo. E non foi unha experiencia mala. A mí sorprendeume realmente o tipo de asistencia que había, porque uno pensa, pois, bueno, que pode ser así, pois, xente moi maior, e non, todo o contrario, había de todo. O que ves na grada un día normal, había, pois, abonados de todavía, familias, nenos, xente con nenos, xente nova, peñas, claramente, xente de peñas. Realmente o ambiente era moi bo. Espero que sexa algo que continúen, porque é unha experiencia boa e ofertar a todos os aficionados pode ser unha boa forma de seguir facendo clube, ¿no? Que é o importante, do que se trata. A mí lo que me gustó es que no es lo mismo que ir a un bar en el que mucha gente no está mirando la pantalla, no está viendo el Celta porque no le importa nada, y al final ahí ves que estás con gente que lo que quiere es ver cada segundo del partido, y eso es muy diferente, ver un partido rodeado de la gente que quiere ver lo mismo que tú y no pues rodeado de gente que a lo mejor está hablando de otras cosas y te despista. O sea que me parece una idea buena y bien organizada a través de un formulario que cubres y evitas que te quedes fuera por llegar tarde y, bueno, evita molestias, y me parece que hay que repetir, y yo creo que la próxima vez que el Celta juegue fuera y sea de pago, porque esta vez va a ser en abierto, pero el siguiente que sea de pago, yo seguramente vaya otra vez a la sala balcón. E iso é importante porque a primeira vez que foi non fixeron o do formulario, foi, bueno, a ver que iba. Eu creo que tampouco sabía moi ben como iba a responder a xente, e foi un cristo, porque realmente hubo colas, xente que estivo ali unha hora e non pudo entrar,
Entón, tamén é unha boa idea que cando fan algo e non funciona, agora ves que hai unha que o arranxan rapidamente, que hai xente que se dá conta como se poden mellorar as cousas e eso creo que é importante. E concordo co que dicer, ir a ver un partido a un bar ten o problema de que, bueno, non todo o mundo está centrado e aquí o importante é iso, que todo o mundo vai a ver o partido e a centrarse no partido e a gozar do partido, que é algo fundamental. E alguén que seguramente non estará nunca nesa sala balcony, a lo menos ata que o Celta non mellore o seu rendemento fora de casa, é o poeta ben laureado con diversos premios literarios e ademais deles, pois, por suposto, o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil e tamén vigués distinguido, pero sobre todo celtista, Antonio García Teijeiro. Antonio, ti non te ves na sala balcony. Hola, moi boa tarde a todos. Evidentemente non, tampouco me vexo nun bar. E se a xente nun bar... En este bar, sí. No, neste bar con V, sí. Pero se a xente que está nun bar molesta os que ven o partido, anda que os do partido non molestan os que ven os que están sentados nun bar. Entón, digamos... ¿Tú de que parte estás, Antonio? Digamos... Como, Fer? ¿Tú de que parte estás? Eu en que? De que parte estás? Claro, porque... Eu non estaría en ninguna. Teño moi claro que eso de ver os partidos dun bar... Eu son unha persoa que non lle gustan esos tumultos. Aí creo que eso está moi ben organizado e creo que é unha moi boa idea, pero eu non estou disposto a ir hasta Balaídos tamén os días que o Celta non xoga, porque a verdade é que é un problema... Total, para despois, moito ben organizado e todo maravilloso, e facer o ridículo fronte ao Español, que supoño que é do partido que estabades falando, non? Sí. Pues é como para chegar despois de Endalá hasta o centro feliz e contento. Non, evidentemente, boas tardes a todo o mundo. E bueno, non, Antón, eu nunca estarei aí. Verei o partido do próximo día porque creo que é un aberto e a ver o que aguanto, empezaré a velo. Pero sigo dicindo que o Celta fora de casa é un auténtico desastre. Así, claramente desastre. Non fai fútbol de ningún tipo. Así que me convenzan, que estou disposto a que me convenzan. Pois sí, hoxe toca falar do Celta na casa, que aí sí que gaña, 2-0 neste caso, portería a 0 por unha boa actuación, sobre todo, de Vicente Guaita, Antonio, que por certo foi entrevistado por Fernando, pois esta mesma semana podedes atopar a entrevista na canle do Barceleste aquí en YouTube e tamén en Spotify. Unha aperta a todos os que están no chat, Manuel Seijo, Tino Vaz, Jairo, Jaime Quiroga e, bueno, todos os que se engadan ao longo desta emisión que trataremos de que non dure 2 horas como a anterior ocasión, pero a mí gustaríame comenzar cunha pregunta para os tres para que falemos un pouco do partido. Penso que houve unha enorme diferenza, dende o meu punto de vista, non sei o que pensades vos, entre o Celta da primeira metade e o Celta da segunda metade. Como se explica esa diferencia, se é que pensades que existe esa diferenza, claro. Eu estou totalmente... Jorge, Antonio e despois Fer. Sí, a verdade é que eu penso que houve unha diferencia. Tampouco eu sei entender moi ben. Supoño que bueno, poderedes compartir as vosas perspectivas agora. Pero creo que quizás, bueno, ao principio empezamos un pouco máis fríos, quizás, con ocasións, bueno, a veces con pouca claridade, ¿no? Aínda que eu, por exemplo, sí que me sentí máis calmado cando vin o equipo inicial, porque, bueno, houve un par de cousas que xa cambiaron, no debuxo con respecto ao que pasou co partido do Español. Bueno, realmente que creo que, bueno, máis na segunda parte que na primeira, pero tamén temos que ter en conta que o Mallorca tamén foi unha sombra, no, do equipo que tiñamos visto, sobre todo nos primeiros partidos desta liga, no, desta tempada, no. É verdade que a carencia de Muriqui pois, é algo que lle fixo o Mallorca non ter pois, unha referencia aí en ataque na que apoiarse, sobre todo cando, bueno, o Celta comentou máis a
a presionar. Eu penso que si se fixo esa presión, se foi moito máis valente que o rival dende o principio, pero realmente sí que hubo, bueno, outra, digamos que se meteu outra marcha máis na segunda parte con respecto a primeira, pero bueno, eu tampouco, de que si vexo mellora, non atopei tampouco moita diferencia a nivel xeral, ¿no? Entre o que a primeira parte e a segunda. Bueno, eu creo que isto xa é bello, non? Creo que os partidos do Celta con Giraldez empezan así, moi mala a primeira, bueno, moi mala, non digo moi mala, pero máis frouxa a primeira parte e a segunda parece que as cousas cambian. A min dá a impresión que é un aspecto máis psicolóxico que real, porque que de xogo, porque realmente son os mesmos xogadores, independentemente diso, saben perfectamente o que teñen que facer, pero eu non sei que pasa. Na primeira parte, a verdade é que se analizamos foi malísima por parte do Celta. Pero en xeral, non? Por parte dos dous equipos. No, claro. Mallorca, evidente, eu estou con Jorge, que Mallorca eu esperaba moito máis do Mallorca. Ben é certo que xogou a metade da semana co Barcelona, levou un correctivo grande, e iso seguramente que influiu no comportamento dos xogadores vermellos, pero de todas formas, teño que dicir que o partido, o primeiro tempo, para mí foi lamentable entre dous equipos que non xogaban a nada. Fixados que o Celta só tirou unha vez a gol, que foi o gol. Sí. Non hubo ningún tiro a gol por dentro, sacando un tiro que fixo Moriba, que foi alto, que está ben que o intente, por certo, porque ten un bo chut, pero, sinceramente, o primeiro tempo foi bastante malo, non? O que sí teño que dicir é que se eu tivese que definir o partido cunha soa palabra, diría intensidade. Porque iso sí que non por parte dos dous equipos, claridade de ideas, cero. Pero intensidade moita. Non era doado, loitábase moito por os balóns, non se quería perder o balón, perdíase o balón, recuperábase o balón, e aí tivo un gran traballo Beltrán, que me pareceu que fixo un magnífico partido, non? A todos os que critican a Beltrán, en fin, teño que dicir que cando Beltrán non xoga, o Celta perde prácticamente sempre, non? Sobre todo fora de casa. Dito isto, intensidade na segunda parte, evidentemente eu creo que o Mallorca tamén acusou un pouco o esforzo da semana pasada, da media semana. O Celta, como ten as ideas relativamente claras, cando pode poñelas en práctica, cando lle deixan poñelas en práctica, empezou a xogar dunha maneira un pouco máis fluida, con un pouco máis de cabeza, e sen arriscar demasiado, non? Entón, bueno, pois aí foi cando realmente, ben é certo que o gol de Hugo Álvarez tamén axudou a que as cousas fosen que empezase a segunda parte cun 0 a favor moito mellor, pero había que meter o segundo, e bueno, temos que dicir que, por exemplo, na primeira parte foi mala por ambas partes, pero Guaita salvou 2 goles clarísimos que puderon poñer o partido 0-1 e poñéndonos xa a todos un pouco nerviosos, non? Entón, bueno, isto é o que pasa con este equipo. Arrisca, ás veces hai que arriscar menos. Penso eu. Pero hai que falar de intensidade. E esa intensidade da que estamos falando, que aínda que hubo mal xogo na primeira parte, para min, é a que falta nos partidos de fora de casa. Fora de casa, o Celta non pon a intensidade que pon a casa. A mí non me vale dicir que o leva ao público, que sí, todo iso é certo. Creo que temos unha bancada de animación maravillosa, creo que axudan moito, creo que contaxian os demais, pero fora de casa hai que dar outra cara. Sinceramente, fora de casa é un desastre. 4 puntos, moitos goles en contra, e un fútbol pobrísimo. Entón, ben, é dicir, isto para min o resume. Aproveitáronse 2 oportunidades, gañouse, penso, con xustiza, se temos o tema desas paradas de Guaita que puderon decantar ao Mallorca ao principio, e bueno, sacáronse 3 puntos moi importantes, pero tamén a min teño que dicir, por as causas que sexan, que a min o Mallorca me defraudou. Esperaba moito máis, un equipo que iba quinto, que conseguiu resultados moi bons fora da casa, e a verdade que foi moi frouxo. Fernando? Bueno, yo estoy más en la línea de Jorge, es decir, yo no veo una diferencia tan grande entre la primera parte y la segunda. Bueno, eu tampouco, perdón, eu tampouco vexo unha gran diferenza, O que vexo é que se mellorou un pouco, porque eu creo que baixou un pouco Mallorca, sinceramente. Sí, a ver, el equipo va de menos a más,
también te digo, prefiero esto que al revés. Prefiero esto a que un equipo empiece muy bien y acabe que se le haga largo el Equilibrio, partido. Fer, equilibrio. Bueno, sí, bueno, ¿qué me vas a decir a mí del equilibrio que soy Libra, Antonio? Pero quiero decir que prefiero un equipo que vaya de menos a más que un equipo que de repente, por ejemplo, los Osasuna el otro día, perdón, el Alavés con Coudet, empezó el otro día en el segundo 38 gol y estuvo muy cerca de perder el partido porque sí, se le hizo muy largo el partido y empató al final, pero es un partido que se le hizo largo. Entonces yo prefiero, es verdad, puede empezar mejor, desde luego, y yo también quiero que empiecen mejor los partidos, pero prefiero esta tendencia a la tendencia inversa, porque los partidos cuando se deciden es en el 90 y, en este caso 97, que es cuando quiso el o no. Bueno, lo digo sí, porque al final te quedas con lo que queda en el marcador. Si non acertas cada gol, evidentemente, claro, se non oportunidades, sí, pero se chegas ao minuto 90 con 3-0, as cousas non se deciden aí. Por iso que hai que ser un pouco máis equilibrados, penso eu. Perdón, Ferran. Sí, no, sí, yo eso ya te digo, equilibrio también por bandera, pero bueno, si hablamos de tendencias, yo prefiero esta. Y luego hablabas de la primera parte, un tiro, un gol. Pues fíjate, yo esto lo quiero ver de otra manera, yo esto lo quiero ver como una cualidad. A mí un equipo... Sí, 100% de efectividad. Un equipo que xoga en casa non pode tirar a gol unha vez durante o primeiro tempo. Non me parece. Pero vamos a ver, acordaos del partido contra el un gol, digamos, con bastante sorte, por cierto. Pero estamos hablando de algo que hacen los grandes. Acordaos contra el Atlético de Madrid. No, pero no somos grandes, al parecer. No me vale eso. Yo lo que digo es que yo prefiero verlo como una cualidad de un equipo que no es capaz de llegar a una portería y cuando llega la mete, a lo contrario, a hacer 18 ocasiones. Pero o problema, Fernando, é que o Celta xeralmente non fai iso. O Celta precisa moitas ocasións para marcar un gol. Pero de verdade, precisamente por eso que dices, Antón, precisamente por eso que dices, hai que ver isto como una cualidad. Y como unha cualidad. Fernando, non pode ser unha cualidade que un equipo en 45 minutos tire unha vez a gol. Que lle saiu ben, que se pega no poste seguimos a cero. E tiga ter a gol. Que cuido pegar e se non pega un defensa tamén que rozou algo. Non me vale. Un equipo en casa ten que levar a iniciativa de outra maneira e ten que ser moito máis efectivo, non digo nos goles, sino nas oportunidades, nas chegadas, etc. Bueno, o equipo non me vale. Eso, se queres facer esa lectura, porque ao final se gañou tal, respeto a. Pero a mí non me vas convencer de que iso é unha cualidade, porque non é unha cualidade. Non é unha cualidade. No. Yo no hablo para convencerte, Antonio. Digo que esta situación tiene que hacer creer y hacerles ganar en confianza a todo el equipo, a toda la plantilla, que crean que son un equipo capaz de marcar incluso cuando no tiran a puerta lo suficiente, incluso cuando no llegan. No, lo suficiente no, nada. Bueno, pues nada, pues todavía más a mi favor, Antonio, todavía más a mi favor. Bueno, eso sale una vez de cada 25 partidos. Bueno, porque no tenemos figuras. Bueno, no sé cuántas veces sale, pero yo prefiero verlo como una cualidad. Estamos hartos de ver partidos del Celta con 25 ocasiones y no ser capaces de marcar. ¿Cuántas veces vimos esto? Pues prefiero al revés. Foi un grelo, amigo. Marcar un gol. Y con Atlético Madrid fue un partido de esas características. Pues claro. Pues é verdade que iso o que queremos nese equilibrio do que falabades antes, o tema da continuidade, non? Eu tamén penso que pode ser unha boa cousa, pero claro, que o outro día, por exemplo, contra o Español se tirou a porta 2 veces. Tamén é verdade que o Español tirou 5 e marcou 3. Aí o tema da efectividade é o que ten, pero eu penso que de ter entrado algún dos tiros do Mallorca e de ter que remontar o partido e de ter a mesma situación, estaríamos facendo análise inversa. Diríamos é o que quero dicir. De que non se marcou, de que tal. Entón, claro, eu creo que o equilibrio está ben. Eu penso que o Celta soubo resolver unha situación que tivo outro día de outra forma, pero o que non vemos é continuidade. O sea, non facemos isto en todos os partidos, non temos esa intensidade, ese intento de tirar. A min tamén me gusta que tiren, e de feito, por exemplo, gustoume moito Moriba, ¿no? que veo ocasións, tirou un pouco, bueno, lonxe quizáis, pero esa idea de non tentar chegar sempre a meter o balón camiñando na liña a portería contraria, que é unha cosa que o Celta está a facer moito, ou estivo a facer moito máis nos últimos partidos, e intentar tirar máis, que tamén penso que a xente nova que está entrando ten un pouco máis de punto nese particular, ten un pouco máis de tiro, de tirar en canto ve a oportunidade e non estar mareando a pelota como outros xogadores. Creo que aí eso é tamén o que
o punto que nos dá de referencia distinto do que se estaba a facer nos últimos partidos. En todo caso, eu non o vexo como unha virtude, sinceramente. Eso foi moita sorte, que surdiu, entrou, vale, perfecto, metemos un gol de un tiro, pero eso non é para un partido, un equipo que está xogando na casa, que ten que levar iniciativas, que ten que crear oportunidades, ou por lo menos pisar a área, porque non a pisaban, e logo non tira ninguén a gol, parece que hai que estar apartar a todo o mundo para tirar a gol. A mí pareceme verdadeiramente lamentable se xulgamos o xogo do equipo. Ora, que resultou ben, esa é outra historia. Aí eu non me meto. Resultou ben porque outras veces, como moi ben di Jorge, se chega a marcar o Mallorca, seguiríamos, a ver, sabe Dios como seguiríamos. Pero entonces, ao equipo hai que exigirlle un poquillo máis na casa, parte da intensidade, pero tamén de cabeza. E hai que intentar na casa levar unha iniciativa que, por lo que vemos, fora non a levamos. No, evidentemente. Ahí estoy de acuerdo contigo, Antonio. O sea, la intensidad fuera de casa brilla por su ausencia. Y contra el Español fue algo realmente doloroso verlo. Y con Leganés, recordo, sí, bueno, aquilo foi lamentable. É un paso sorprendente porque o outro día, por exemplo, tanto Marcos Alonso como Starfelt fixeron 2 partidos de merda absoluta. E outro día fixeron un partido totalmente distinto. E son os mesmos 2. É verdade que o que tiñen ao redor non é o mesmo. Pero é unha carencia de... É que eu penso que os xogadores fan o atrévense a facer cousas na casa que fora non se atreven. E eso sí que é un tema psicolóxico total por parte do campo, como decía Antonio antes. Hai algo que teñen que facer de outra maneira, non? Home, tamén está claro que se outro día tivésemos a Beltrán no campo con o Español, imagino que o partido hubiera sido ben distinto. O mellor porque contaxia, porque ademais Beltrán contaxia. Estaremos falando de outra cousa, non? E tamén, ademais de a entrada de Beltrán, eu tamén non botei nada en falta a Bamba, en absoluto. Tamén xogamos moito mellor sen Bamba que con Bamba. Eso creo que está clarísimo, non? Por descontado. Por eso dicía outra vez que o Steven dicía ou xoga por imperativo legal ou non ten sentido que un tipo que ve o fútbol tan ben como ve Claudio, que o siga mantendo partido tras partido, desquiciando os socios. Sí. E se fala de Borja Iglesias aí, Tino Vaz. Tino Vaz ou Borja Iglesias. Eu penso que Borja Iglesias non fixo un bo partido, pero en termos xerais, Borja Iglesias é verdade que físicamente non está moi ben, que chega moi xustiño a moitos balóns e non se entendeu nada ben. No que chegou o tarde ou cedo a un montón de cousas, pero como di a miña sogra, Borja Iglesias ten moita espalda, ten experiencia, estorba moito, é capaz de crear espazos para que outros xogadores os aproveiten, e quizás, bueno, esa é a súa función agora, non? Pero é verdade que non estuvo fino o outro día. Yo aí discrepo. A mí me parece que Borja hizo un trabajo el otro día que no, digamos, no es estéticamente muy llamativo, pero realmente es muy necesario, ¿eh? O sea, realmente el trabajo que hace Borja repercute en el resto del equipo. Y el otro día yo lo vi, sobre todo en la primera parte, luego es verdad que se cansa, pero en la primera parte me parece que da al Celta, ¿eh? Loita grecorromana, Fer. Sí, para min é un traballo todo o tempo loitando co defensa que o machacou, que se agarraban, que caían os dous ao chan. Foi un partido de desgaste brutal. A xente non ve iso con relación a Borja. E dicir, aí a mí me molesta moito iso. Ya no eso, en jugadas defensivas que él baja a veces hasta la línea de fondo propia a defender, por ejemplo, en el córner que tengo yo a mi derecha, hay una jugada ahí, no sé si una o dos veces, que realmente lo que hace ahí es un oxígeno para el Celta brutal, o sea, brutal, y lo hace un delantero, o sea, y se pone ahí. Claro, eso la gente no lo valora porque estamos sufriendo, defendiendo y no lo ve, pero es Borja el que está ahí, haciendo eso. Tivo partidos máis completos, pero é verdade que é unha garantía. Está ben que saia dende o inicio por ese motivo, porque xa non está o 100% para chegar ao final. É un xogador que é un típico cambio no minuto 50, 60 sen problema, pero a primeira parte se sae sempre aporta moitísimo. Sí, é un traballo deses suxos que non locen tanto en moitas ocasións, pero que son, eu penso que importantes. Amentastes a Bamba, bueno, pues aí está, Bambismo, o noso amigo Joaquín dende Sundsvall, aquí en Jackson vai frío, pero supoño que por aí, por Suecia,
máis. Moitísimo máis, non? Non, pois fíxate que está sendo un inverno bastante suave por aquí. Hoxe temos 3 grados, o ano pasado a estas alturas do ano tiñamos uns menos 15, unha cousa así. Está sendo un inverno moi suave, o máis suave dende que estou por aquí. Ben, Que Eu quería- destacas, Eu Joaquín, quería facer un pequeno apunte con relación a Borja. Sí, A ver. Dicía Jorge Ben que efectivamente tuvo momentos de falta de compenetración pero esos son momentos digamos que puntuais porque son por momentos específicos nunha determinada xogada, non entendo, pero es que Borja non fallou unha súa oportunidade, porque Borja máis que aproveitar as oportunidades está loitando para que haxa ocos na dianteira. E iso é un traballo que non fai ninguén, aparte do que dicer, que tamén estou de acordo que fai un traballo defensivo francamente bo. Entón hai que xulgalo globalmente. La conexión con Dubicas no está muy engrasada, tiene que trabajarla más. El otro día estuvieron ahí, hubo conexiones arriba que no salían, pero bueno. Postos a fallar balóns, tamén sí, Dubicas fallou un gol diante do ¿no? porteiro que en fin, que tampouco que íamos facer, é así o fútbol, non? Pero o traballo, eu creo que a Borja se lle poden criticar moitas cousas, pero o esforzo que fai, o traballo que realiza e o desgaste que provoca, iso conta moitísimo. E ben o sabe Giraldez porque sabe cando poñelo. Joaquín, que destacas ti do partido? Pois nada, estaba escoitando por aquí moita cousa, tal, a final veo a clasificación a 3 de Europa, señores. Non estamos, Bueno. Non estamos tan mal. Antonio, calma. Pero eu non dixen... Pois vamos a falar do Bo tamén. Vamos a falar do Bo. Estamos falando aquí se o Mallorca marcar os que tivo. Bueno, se o Celta marcara un gol de chilena, pois ganábamos 5-0 todos os partidos. Case marcou un gol de chilena, Mallorca. porque o gol de Hugo Álvarez, bueno, entrou. A calidade está ali. Se a marca ese, en vez de Borja Iglesias, o marca Muriqui, que bo é Muriqui. Perdón, Hugo Álvarez. Pues temos bois xogadores. No. Como non? Joaquín, Como non, Antonio? No, aquí ninguén, no, claro. Aquí ninguén está poniendo o Celta mal. Sí, pero estamos vendo un ambiente moi negativo, veña. Que non nos gustan, nos gustan. Pero tenemos que falar lo que nos gusta. Que se poden tamén. solventar, que non estamos pedindo gañar todos os partidos, ni que todos xogamos de maravilla. Eso xa... pero, home, estamos dicindo, porque si vamos a decir que todo moi ben, todo fenomenal, apagamos o programa e acabouse. De todo, pero temos que falar das cousas positivas, home, que gañamos o Mallorca. Mallorca, Cousas positivas. Que viña por aquí. A intensidade, non? Eu xa dixen, intensidade brutal. Porteiro que falou 2 goles. A segunda parte. Porteiro que falou 2 goles. Bueno, perdón. Bueno, nada. A segunda parte ben. Debut, bueno, non sei se falaches do debut da nova estrela, Fer López. Pouco imos falar un pouco sobre iso. Sí, bueno, podemos falar diso, podemos falar de outras cousas tamén, e non imos a parar o programa, porque temos xente no chat, e ademais, en termos jazzísticos, o programa de hoxe é o sexteto de Benny Goodman, porque aí está Mon Catalina tamén, que aparece. Isto chega ás 3 horas hoxe. Sí. Eu convidei a 4 convidados por primeira vez os 4 puideron pasar, así que aquí estamos os 6. Mon, que destacas do partido benvido ao Barceleste? Non sei se nota que vais a dar unhas limpas polo Lagares, que estamos todos aquí encantadísimos. Bueno, pois eu estaba a escoitar moi atentamente. E a verdade é que comparto un pouquiño con todos, non? Creo que é compatible. Comparto o que dicía Antonio de que hai partes dos partidos nas que o Celta se desengancha. Non só sucede fora de casa, senón tamén na casa, ás veces. Pero que quizáis por esa maxia que ten Balaídos, pois eu penso que a afección sostén ao equipo nos peores momentos, ou non sei de que xeito o Celta é quen de sobrevivir aos malos momentos en Balaídos que fora moitas veces pois non é capaz, pero a verdade é que visto en perspectiva, claro, eu outro día saía do partido do Celta-Mallorca, un Mallorca que, ollo, que é un gran equipo, Mallorca. O Mallorca ten unha solidez defensiva que xa quixéramos nós, ten un conxunto que pouco a pouco se foi facendo cunha moi boa dirección deportiva, cunha dianteira de xogadores Muriqui e Larin que son de moi bo nivel,
un medio campo no que Darder non é titular. Quero dicir que é un equipo que está aí séptimo, oitavo, creo que agora, por méritos propios. É un equipo difícil, correoso, combativo, de presión moi alta, intenso, e que non é fácil gañar un equipo como Mallorca. E o Celta soubo, pois, bueno, maduralo, sobre todo no segundo tempo. A mí o segundo tempo do Celta sí que me gustou moito. Creo que sí que estivo realmente ben. Probablemente froito tamén do traballo que se fixo no primeiro de desgaste, de presión, de mover a pelota, da circulación, que logo no segundo tempo, sobre todo cando quedaron eles con 10, puidemos aproveitar, non? Pero o que vos ia contar, outro día pensaba no Celta do ano pasado, no Celta de hai 2 anos, naquela xigantesca dependencia que tiñamos de Iago Aspas, que a seguimos a ter dependencia, non digo que non, Pero claro, outro día saímos cun tal Fer López, como sustituto de Iago Aspas. E o equipo, bueno, non tivo unha versión estratosférica excelente, pero un equipo que se sostén sen Iago Aspas. É un equipo que é competitivo sen Iago Aspas, é un equipo que ten outros mecanismos, non? Non só apoiados en Iago Aspas, como era o plan de Rafa Benítez, non? Por lo tanto, bueno, eso eu creo que é o motivo principal para ter esperanza nun futuro bo, non? Porque Iago é un xenio, pero un xenio de 37 anos, non? Entón, bueno, moi contento coa trayectoria, moi contento coa visión en perspectiva deste equipo, de como está a crecer, de ver a Javi Rodríguez, que é un absoluto escándalo, velo cada partido, por exemplo, o Álvarez, que vai crecendo. En definitiva, eu estou moi contento co rendimento a nivel xeral, aínda que comparto que di Antonio de que outro día o primeiro tempo se puido ir o partido perfectamente porque o Celta houve momentos do choque onde non estivo. Se me permites un pequeno apuntamento, para nada simplemente perdón. No se escucha. Sí, parece que hay problemas. Pero que normal, porque un equipo. Mon, está aí. Hai que pagar internet, Mon. Oi. Bueno, saiu. No, eu quería facer un pequeno apuntamento a Mon, pero simplemente dicir que non dependemos tanto de Iago Aspas, pero cada portería sí que dependemos de Iago Aspas. Cando Iago Aspas xoga, nos achegamos moito máis a portería e xorden moitas máis oportunidades. Eu xo teño, sinceramente, bastante claro. A maior proba, Antonio, que está primeiro nas votacións do Barceleste como mellor xogador da tempada. No, pero a maior proba é que realmente del parten moitos goles, del parten xogadas que non se esperan, malía a súa idade e tal, e el é fundamental cara ao ataque do Celta. De feito, o Celta estivo moito mellor na segunda parte cada gol, porque Aspas empezou, digamos, polo menos, a mover o balón de outra maneira diferente, a buscar espazos e hasta meteu un gol. Por eso digo que a dependencia evidentemente non é tanta, pero cara ofensivamente eu sí que a vexo aínda bastante. O que pasa é que eu tamén estou de acordo co que dimo que é verdade, temos certa dependencia aínda cos resultados, non? E con esa visión do xogo que evidentemente Aspas ten como o xenio que non hai, non? Pero eu estou máis tranquilo este ano do que estaba o ano pasado e o anterior, sobre todo por esa suma de xogadores moi noviños que están a facer un traballo realmente bastante bo. Quero dicir, o que fai o Álvarez, o que fai Javi Rodríguez, o que fai o mismo Fer López, que evidentemente, a ver, a xente tamén temos que ter calma e temos que ter... De feito, o propio Giraldez outro día decía, despois do partido de Copa, que un rapaz que ten aún que traballar moitas cosas do choque, do corpo, que ten que traballar en Primeira Federación todavía moitas cosas, non? Logo sorprendeume que contara con el como titular, non o fixo mal, realmente é un xogador que está, bueno, para o que xogou, tivo esa mala sorte da lesión, pero eu penso que este sí que é unha aposta máis de cara ao futuro e non tan do día a día como pode ser Javi Rodríguez ou Álvarez e outra xente que xa están, o mesmo Alfon, por exemplo, que cada vez que entra realmente revoluciona os partidos, le faltalle claridade nos últimos metros.
ser un poquinho máis participativo, pero unha persoa que sempre suma. Eu vexo aí 4 ou 5 persoas que realmente fan que estemos máis tranquilos do que estábamos o ano pasado con esa dependencia de Iago Aspas, que realmente, a ver, é evidente, pero lévase mellor a dependencia de Iago Aspas este ano que levamos outros anos anteriores. Y tienes razón en eso, Jorge, que dices de que Claudio antes del partido dice con Fer López hay que ir con cuidado, hay que ir con calma y de repente lo pone de titular. Entonces me hace gracia el juego de comunicación que hace Claudio, en general con todos, ¿no? O sea, él dice una cosa y luego realmente hace lo que siente, lo que no se ve que no tiene presiones de ningún tipo. Pero eu entendo, Fernando, y pone a Fer López. Pero niso que dixo o adestrador e despois poñer a Fer López, eu entendo que o que quere dicir Giraldez e máis, estando de acordo co que dis, que semella unha contradicción, pero penso que ao mesmo tempo está a dicir hai que ter paciencia con el para non queimalo dende o comezo. É dicir, por que darlle a un xogador como Fer López, por exemplo, e outros xogadores da canteira os peores minutos dos partidos cando confía neles para comezar dende o inicio? O problema non é que o adestrador non confíe. O que supoño que o adestrador está preocupado é que o público poida queimar a un xogador que está a comezar. Non sei como vedes vos iso. Sí, eso estou de acordo. Eu tamén entendín así. De feito, a ver, outro día é evidente que cando saiu o que xugou no partido de Copa, o partido podería ter rematado 4-0, 3-0 perfectamente. Se rematou 7-0 foi precisamente polo que aportou neses minutos, tamén está claro, pois diante dun rival de menos peso, non? Pero sí é certo que, bueno, tivo certa soltura e que temos que ter paciencia, está claro. E comparto o que dis, ás veces pois é mellor que poda xugar ao principio e non eses minutos que non valen para nada cando xogas un partido en primeira división. Eu estou de acordo con Víctor L, non sei se LV, sí. Que efectivamente é mala sorte, pero tamén é falta de físico. Sí. Nótaselle moitísimo que está moi blandiño e moi brando. Pero é algo, como dixen outro día, non sei se foi na entrevista ou se foi... Lo dijiste conmigo, sí. Dixe que había que traballar moito máis os xogadores físicamente na canteira, porque veñen moi brandos, en xeral, en xeral. E claro, que pasa? Que Fer é un xogador enormemente técnico, non? É un xogador destes que... Pero faltalle moito físico para poder lucir e que a súa calidade, digamos que se mostre, non? Entón, é cuestión, eso, de pouco a pouco, de leválo ben, de non pensar que naceu unha estrela, de momento, é un xogador moi interesante, non lle encheamos de paxaros a cabeza, deixemos que vaya medrando pouco a pouco, que se vaya formando, e teremos un xogador aí de enorme calidade, non teño a menor dúbida. Pero por favor, vin demasiados xogadores que empezaban moi ben e remataron sendo ninguén tamén. Empezaron moi ben e ao final quedaron aí. Fer ten todas as posibilidades porque é un xogador técnico que é elegante ademais, non? Pero non lle pidamos máis do que pode dar, non o forcemos máis do que realmente se pode forzar, e eu non sei se un partido duro de intensidade e con un equipo rocoso como Mallorca era o mellor momento para Pañuelo de... Claro, yo es que lo veo al revés que Antón. Antón dice, no lo quememos, entonces claro, pero es que mi razonamiento es al revés. Es decir, hay más riesgo de quemar a un jugador poniéndolo desde el inicio que poniéndolo de momento. Pero eu penso que como o pon dende o inicio quere deixar claro aos seareiros que non deben queimalo, que está simplemente a comenzar. É o seu primeiro partido titular. Pero los pones mucho más. Pones moitísimo. Penso que a Fer que os puxo moito outro día, de verdade. Claro, mira, unha anécdota pequena. En canto saiu de titular, a xente que estaba ao meu lado xa houve así un rebumbio na grada de é o príncipe das bateas que vai sustituir ao rei das bateas. Bueno. Porque non podes empezar con iso, sabes? Claro. Que a xente enseguida minutos en xa facer iso e podes crear unha tendencia pois que sexa negativa para o propio xogador, non? Eso sí que temos cuidado. E Giraldez sabe facer ben iso, sabe cuidar ben os seus xogadores novos. Iso é a tranquilidade que te dá. Sobre todo porque temos que ser conscientes de que Fer é moi probable que dure pouco no Celta.
Isto hai que Poquiño. dicilo. Totalmente. Porque, primeiro, pola ausencia de representación que ten. Sí. E segundo, porque é un xogador que ten unha proxección brutal. Realmente, a ver, eu discrepo con vos, eu non me parece un xogador frouxo físicamente, porque se nos fixamos na evolución, evidentemente un xogador de 19 anos. Entón, un xogador de 19 anos, claro, ten determinados mecanismos, ten unha falta de determinados mecanismos froito da inexperiencia que están aí, non? Como é, bueno, pois medir o choque, saber cando hai que ir con ombreiro e cando hai que esperar, cando hai que ter esa picardía para ir ao chan, pero realmente, se vos fixades na evolución de Fer, hai un par de temporadas cando apareceu no Celta Fortuna, que aparecía de maneira prácticamente testimonial, era un xogador que parecía que na primeira federación tamén ia ter problemas de físico. E agora é capitán general, Agora en primeira federación é imparable. É imparable. Sí, pero non é o mesmo, un maior... Non é o mesmo, pero que quero... Non, pero Antonio, o que quero dicir con isto, claro que non é o mesmo. Pero o que quero dicir con isto é que o vai coller. É un xogador que se en primeira federación, con xogadores que na primeira federación físicamente son potentes, xogadores xa curtidos, que meten ombreiro, que saben as malas artes do fútbol, e aguanta, é capaz de impoñerse. En primeira división, claro, hai que medir os tempos, evidentemente, pero creo que vai ser un xogador que colla perfectamente o ritmo, perfectamente. As dúbidas con Fer poden ser, pois, que aguante o mellor 38 partidos, xa dentro do principio, que poida ser un xogador de 90 minutos, o mellor, que aguante 65, pero se falamos de aspecto físico na pelea, na loita, no corpo a corpo, eu vexo, probablemente non agora, pero creo que vai ser un xogador que a curto prazo vai estar perfectamente preparado. Exacto, iso é o que digo eu, iso é precisamente o que afirmo eu, e creo que un pouco o que afirma tamén Jorge, non? Que con pouco tempo, vai mellorar. Eu, por exemplo, vexo máis forte, son características diferentes, pero estamos hablando de fortaleza, a Javi Rodríguez, por exemplo, que a él. Son características de xogadores totalmente diferentes, xa o sei. Pero, en cambio, vexo como máis recio, como con máis fortaleza, como é capaz de ir a... Sí, máis madurez tamén. Sí. Tamén máis madurez, quizás. É que para min Javi Rodríguez é o descubrimento do ano. É unha cousa espectacular, unha regularidade. A madurez coa que vai arriba, a capacidade que ten para elixir ben, o control de balón que ten, a saída de balón, a capacidade que ten para aguantar as carreiras do rival co xovenciño que é. Para min é o descubrimento da temporada. Totalmente de acordo. Credes que Javi sería capaz de manter este nivel nunha defensa de 4? Sí, por que non? Eu creo que sí. Eu creo que a posición de terceiro central favorecelle moito as seus características. Sí, favorecelle, estou de acordo. Estou moi de acordo, sí. Eu penso que soubo moi ben entender o xogo directo do Mallorca. É un xogador que eso sin dúbida. Que crece bastante, ¿no? en cada partido. E non cometeu erros e incluso pues, soubo gestionar moi ben a Marela, ¿no? que tivo durante toda a segunda parte. Eso é algo que tamén lle dá ese punto de madureza, ¿no? que penso que ten frente a outros xogadores. Falabades da cousa física de Fer López. A min, salvando as distancias, lembrame bastante a flouxeza física que tiña Larsen cando chegou. Cousa que non ten agora, despois de, 2-3 anos xa... Swedberg, non? máis fajado, ¿no? Swedberg ou Larsen? No, Larsen. Sí, por o tipo de xogador alto, frouxo... A min recórdame a Brais Méndez, a verdade, me recorda un pouco a Brais Méndez. Digamos Pois a min a Michu. A min a Michu, lembrame moitísimo a Michu. Pero bueno, que é unha aposta clara de É unha aposta de futuro, pero que non pensemos que xa está aí para solventar os problemas do Celta, para sustituir a Iago Aspas e para ser o novo príncipe das bateas. O rapaz estaba revisando. Sí. Estaba revisando. Pensaba que tiña 18, ten 20 anos, O sea, bueno, que tampouco está ben, que está en fase de explotar, pero eu na miña cabeza era moito máis xove, pero claro, estaba no Fortuna fai un par de anos, sí. Na Fortuna leva xa un par de anos, non? Sí. Bueno, unha pregunta que penso que é de obriga nun partido como este, Celta 2, Mallorca 0, é algo relativo ao mediocampo, non? Ilais Moriba e
Fran Beltrán. Como vistes esa dupla, esa asociación, bueno, esa alineación no centro do campo? Mira, Antón, eu o que digo é que cando Beltrán foi cambiado levanteime a aplaudir. Había tempo que non me levantaba a aplaudirlle a alguén. É que xa estou canso. Non. Si, antes me levantaba unha xente que tal. Pero agora Maciño, por exemplo. Porque o tema de Fran Beltrán é increíble. Aí teño xente preto que aínda lle berra e tal. E sinceramente fixe un partido excepcional. Cheo de inteligencia, de forza, de cubrir espazos, bueno, de axudas. Bueno, a mí me pareceu extraordinario. E logo Ilais Moriba a min estáme convencendo. Sí. Eu era, a verdade, bastante... Non tiña as cousas claras con el, parecíame, en fin, o sea, moi lento, tal e cual, pero que ten unha clase, unha visión do fútbol verdadeiramente excepcional. E eu creo que neste momento, dentro de 2 partidos é outra historia. Outro día, penso claramente que é a dupla neste momento máis necesaria cando queremos que haxa unha certa intensidade. Me parece que é un complemento Moriba-Beltrán excelente, porque Beltrán fai o traballo limpo e sucio, os dous. Fai o tipo de traballo. E a mí me dá unha tranquilidade de velo no campo que eu teño que recoñecer que para min é unha dupla fenomenal e mentres funcione eu creo que pode estar aí. Despois xa veñen outras historias. Pero claramente, eu penso que a maior diferenza co partido do outro día estivo aí, é que Beltrán largou un partido prácticamente espectacular, traballou moitísimo ante un rival que puxo intensidade, pelexou cada balón, roubou moitos, apenas errou nos pases, é un partido moi sobrio, moi sólido, co un tempo moi ben levado, e realmente a día de hoxe eu penso que é un xogador bastante indispensable se queremos xogar a algo, non? E o caso de Moriba, tamén a mí, con cada partido me vai sorprendendo, porque penso que cando ten a pelota nos pés pasan cousas. É un xogador que é moi clarividente, non? Abre o xogo, ameaza moi ben dende a segunda liña, fai cambios fai uns cambios de sentido extraordinarios, non sei como se chaman agora, os pases longos. De banda, cambio de banda. Cambio de orientación. Eso, de orientación. E se está a converter nun dos motores do equipo en un xogador diferencial no medio campo. Estou de acordo que hoxe en día Beltrán e Moriba é unha dupla que eu tamén contaría con ela en moitos partidos. Moriba ten unha cousa que non teñen outros xogadores do Celta, que é capaz de romper liñas co control ou coa orientación, da forma que controla o balón. Notas aí a Masías cola Barça, a calidade no primeiro toque. E iso, xogadores como Sotelo ou bueno, tampouco quero comparar, non? Pero todavía non teñen esas cualidades, non? A min pareceme, non sei, vamos, creo que a dupla de centrocampistas que máis, de todas as que probou unhas cantas, é a que máis me convence, sen dúbida. Bueno, yo tengo que decir que por fin, y es una de las alegrías que me llevo de este partido, por fin Moriba me convenció, pero 100%. O sea, me pareció que hizo un partido brutal en el juego limpio y en el juego sucio. O sea, creo que lo hizo completísimo. Y obviamente yo de Beltrán, bueno, ya es que ya no hablo, porque es que a mí, a la gente que le sorprendió un poco lo que hizo el otro día, yo es que como ya me parece normal, entre comillas, que haga lo que hizo el otro día, pero claro, evidentemente también me levanté a aplaudirle. Pero bueno, a mí me sorprende menos que al resto de la gente que Beltrán haya jugado así. Lo que me sorprendió y para bien, y me alegro de que me haya hecho cambiar de opinión, además casi radicalmente diría, o sea, yo le he dado un giro de 180 grados, es Ilais Moriba. O sea, yo, si el Ilais va a ser entonces sí, entonces me pongo de su lado. Hasta el viernes yo no era ni mucho menos fan de Ilais, pero el partido del otro día ya me hace verlo con otros ojos. Sí, bueno, eu de Beltrán son o presidente do club de fans, por lo tanto non podo... Eu son o vicepresidente. Exacto. Eu son o vicepresidente primeiro e Fer vicepresidente segundo. Ah, claro, o sea, tú primero, vale. Claro. Por idade. Fer, non por hai rangos, Fer, hai rangos. Sempre antes de que Mon viñese ao bar, hai moito tempo, ti máis eu defendíamos a Beltrán moitísimo. Hombre, yo nunca me olvidaré de su debut con el turco Mohamed y con el Atlético de Madrid de rival. Nunca olvidaré
ese debut fue brutal. O sea, ahí dije yo, Dios mío, este jugador acaba de empezar la liga, tiene 18 años o 19 y qué soltura, qué manera de jugar. O sea, yo ese partido me ganó en ese partido. O sea, a partir de ahí ya, vamos, siempre con él. Sí, a ver, contra o Mallorca deu probablemente un 9,5, un 9,8, non? Pero que o bo del Beltrán é que nunca vais a do 8, ou de 8,2. Entón, iso, claro, cando está no campo, dá unha profundidade ao Celta e unha tranquilidade sen balón, e un ritmo con balón que realmente eu agora, cando alguén me discute a Beltrán, eu trato de respectar todas as opinións, pero é que para min xa non son opinións respectables. Evidentemente, todo o mundo ten liberdade. Non, todo o mundo ten liberdade, faltaría máis para emitir opinións, pero non hai alternativa, unha opinión, alternativa. claro, é que non podo respectar unha opinión de alguén que diga que Fran Beltrán non sirve para o Celta cando Fran Beltrán cada vez que está xogando está dando un recital. É que claro, iso é non saber de fútbol directamente, non? Entón, bueno, evidentemente, claro, todo o mundo ten que opinar, pero non me parece unha opinión mínimamente respectable de discutir agora mesmo a Fran Beltrán, un xogador que leva máis de 200 partidos co Celta xa, que ten 26 anos, creo, todavía, e que realmente é un xogador que é completísimo, non? Que para o medio centro, e que para min é Beltrán e outro. Hoxe dicimos que ese outro pode ser Ilais Moriba, pero fixadevos que incluso creo que a mellor versión de Ilais Moriba, primeiro é que creo que baixou peso. Eu veixo a Ilais Moriba máis fino físicamente. Non sei se é unha apreciación miña, pero está máis fino físicamente. No meu caso diría que son as cámaras, porque vexo o partido na televisión, pero claro, non... E segundo, que favorecelle o feito de que Fran Beltrán é un xogador que xa no Rayo Vallecano facía, que é capaz de manexar el só a posición de 5, que non necesita un doble pivote ao seu lado. Entón, isto permite que Ilais poda soltarse de cando en vez e brillar moitísimo máis, porque Ilais, o que dicía agora Joaquín, non ten un dominio do espacio que é verdadeiramente chamativo, non? Cando é capaz de saber que detrás non ten ningún xogador e deixar correr o balón, esas cousas que fai, deixar correr o balón e cambiar a orientación, porque ademais ten moi bo pase en longo, esas chegadas á área que ten un disparo fantástico, que eu creo que o primeiro gol de Ilais Moriba está preto de chegar porque ten moi boa chegada. Quero casi llega el outro día. Se Ilais Moriba tivera ao lado outro medio centro, sí, casi chega. Se Ilais Moriba tivera outro medio centro máis dependente, neste sentido, pois tería moitísimas máis responsabilidades defensivas e probablemente non podería lucir tanto. Pero claro, ao lado de Fran Beltrán, creo que as mellores cualidades de Ilais Moriba é máis sinxelo que aparezan, non? Por lo tanto, sí que pode ser un doble pivote máis que válido, pero que temos o Cosotelo que estaba a ter moi bons números, e tamén a Damián, que despois da desgraza que sufriu, que, claro, de aí veñen todas estas cuestións de que non participara máis, claro, agora estamos cabos, non? Pero que é un xogador que estaba a facer un rendimento fantástico. Por lo tanto, de súpeto, temos 4 mediocentros de primeiro nivel que o ano pasado, quen non lo ia dicir, non? Se decía tamén Víctor LV aí nos comentarios que tamén unha cousa que a Moriba é a conducción, que realmente é algo que tamén gañamos moito, non? Ten que outros xogadores non teñen. Eu sí que estou de acordo en que Moriba mellora con cada partido, pero a día de hoxe, o que te dis, é un plantel nunha zona na que estábamos un pouco carentes. Ano pasado, sí. Moi carentes de bons xogadores, non os temos, non? E isto do balón en conducción é algo que, en certo modo, tamén ten Mingueza, que tivo un partido non bo en absoluto, pero que penso que pode ter que ver con iso que dicíades antes de, bueno, marca da casa da Masía, non? Porque de aí sae tamén. Sí, eu quería decir tamén con relación a Víctor LV que dixo antes unha verdade como un templo. Xa sei cale, vou poñela aí, Antonio. De Coudet, non? Sí. Exactamente. Beltrán mellorou moito o seu xogo nas dúas tempadas que o destrou Coudet. Efectivamente, eu creo que foron unhas tempadas de Beltrán que ninguén discutía e fixo Coudet un gran traballo con el e el con Coudet. O sea, unha vez máis reivindico a Coudet. Adestrador do Alavés agora, non? Sí, adestrador do Alavés, pero reivindico o seu traballo no Celta, que está sendo e segue sendo moi, digamos, infravalorado. Entón, teño que dicilo claramente. Sí, señor, estou de acordo con Víctor LV. Varios celtistas están a falar da situación de Damián, así que aproveitamos
para dedicar este programa do Bar Celeste, este directo a Damián, que está a pasar por un momento persoal difícil polo falecemento do seu pai, e ás veces, pois, é o que sempre digo, hai cousas que nós non sabemos porque non estamos aí, non estamos detrás das portas do vestiario, e, bueno, pois, ás veces os xogadores, pois, que non son máquinas, como sempre digo, pois, teñen circunstancias persoais. Así que todo o noso apoio para a familia de Damián e para o propio Damián e, por suposto, pois este programa, este directo queda dedicado a él. Dubicas tamén está a ser un xogador que está a ser bastante criticado, non marca, non parece que estea a callar neste Celta. Que pensades que ocorre rápidamente con Dubicas? Hombre, lo que hay que decir es que Dubicas provoca, en cierta manera, es la mano del defensa. Es decir, Dubicas, claro, es verdad que a lo mejor no está tan fino, pero bueno, hace un trabajo también, hablamos antes de trabajo sucio, trabajo limpio, hay un trabajo también sucio. Es verdad que, y yo se lo he hecho un poco, entre comillas, en cara, ¿no? Esa falta de, a veces, no sé, esa actitud o falta de intensidad, que a veces cuando sale de revulsivo no es tan revulsivo, por lo menos en esa presión, pero sigo pensando que tiene el gol, pero vamos, en las venas, ¿eh? Y además, insisto, de cabeza y con el pie. ¿Qué pasa? Que bueno, me gusta de este Celta que brilla mucha más gente, no solo brillan 2 o 3, y eso es buenísimo para el equipo. Y creo que Dubicas tiene el gol, pero vamos, ya lo digo, o sea, 100%. Penso que se veo, non? Cando xogou estuvo pues, pelexou moito, estuvo participativo, e de feito a presión que fixo para forzar esa mano é que se non bota a man por rapidez en cara a puerta puido marcar perfectamente, non? Tamén puido marcar no tempo de desconto, tivo outro par de ocasións. Entón, bueno, é un jugador que estou de acordo contigo, que realmente ten o gol e faltalle, pois, ás veces acerto, pero realmente o que ti dis, temos máis xente que está ben, entón claro, tamén está ben poder ter, pois, que sexa unha peza máis, ¿no? Das que poida contar Giraldez, ¿no? No tener Dubicas dependencia, está bien eso. Bueno, ou tamén pode ser que marcou todos os goles na pretempada e agora non lle quedan moitos para a tempada. Pero, dende logo, Dubicas é un xogador que a min, en xeral, me gusta, pero claro, se é un goleador nato, isto pasa moitas veces cos goleadores, que pasan por momentos nos que non marcan e despois pode ser que marquen o primeiro e despois xa caian todos despois. Non sei se tens algunha idea máis. Non o ten doado Dubicas porque o ano pasado foi suplente durante todo o ano de Larsen. E este ano, que parecía que iba a ser o titular indiscutible, tranlle a Borja, e entón, ainda que son 2 dianteiros diferentes totalmente, pois, claro, aí está a mentalidade de Claudio. Claudio apostou por Borja Iglesias, por algo será, igual que apostou por Moriba, por algo será. E, claro, el vese outra vez relegado, de alguna maneira, non é ese titular indiscutible que contaba con ser. E Pablo Durán tamén é buena competencia para él, ojo. Tamén. Sí. Pero para min é que, volvo a dicir que os goles que se marcan en pretemporada para mí non valen para nada. No, bueno, era unha broma o que dicía. No, digo en xeral, marcou tantos, pois. Digamos que este ano está a ser o recambio lóxico cando Borja sae de titular, como non está para aguantar todo, é o recambio lóxico Borja por Dubicas, que está a funcionar bastante ben, porque cando sae consigue oportunidades. Podría ter marcado... Porque Borja, claro, porque Borja ya los desgastó en la primera parte, entonces tiene más espacio. Eso é unha competición boa, ¿no? Claro. Alguna cousa máis que queirades destacar deste partido antes de pasar ás votacións? No, eu de Dubicas quería decir que eu non son psicólogo, non, pero está triste. Anastasios está triste. Porque é o que decía Antonio, é que el pensaba que iba a ser titular, que non iba a ter problema. Problema psicolóxico, total. Claro, a ver, sempre pareceu un tipo frío, pero é que un tipo que xa dá pena velo pola televisión. O tipo non mostra ningún tipo de, frustración, ás veces, e pouco máis. Debe estar frustrado, debe estar aí, decía tamén Claudio que ás veces era complicado entenderse con él, porque non fala castelán, nen galego, obviamente. Entón, é complicado. Galego tampouco fala Giraldez, por certo. Bueno. Entón, clásico é o que ten que falar Dubicas. Claro. Entón é complicado a comunicación.
Pero tamén está xogando moito fora de casa e o equipo fora de casa dá pena. O sea, tampouco sei que canta culpa tens Dubicas, porque está xogando, claro, os partidos en que o equipo non consegue absolutamente nada, está Dubicas ali, pero bueno, non sei, está complicada a competencia con Borja. Eu teño que decir que a min gusta, o sea, é que eu son moi de Borja Iglesias, non son... Y tampoco tiene nada que ver, un estilo con otro. O sea, son dos delanteros muy distintos. Pero claro, que a min éncheme máis como aficionado ver a Borja Iglesias. Vale. Pero tamén polo estilo de equipo, Tamén polo estilo de equipo, porque para un equipo que quere levar a iniciativa é moito máis vistoso un dianteiro que xoga ben de espaldas, que é capaz de combinar, que iso Borja o fai moito mellor, que controla ben os balóns. De que Borja contra o Mallorca estivo un pouco torpón, Pero bueno, pero é mellor xogador niso. Dubicas é moito máis finalizador, é un xogador máis de xogar as espaldas dos rivais, non? De ser verticais en 4 toques, plantarte diante deles, non? Pero bueno, creo que vai ter o seu momento, estou convencido. Porque oportunidades está a ter. Outro día contra o Mallorca tivo un par delas. A última no minuto 93 que, bueno, non entrou, pero que está aí. Que é un xogador que sai con moitísima enerxía, que lle pon as cousas complicadas aos centrais. Eu estaría preocupado se vira un dianteiro que está desconectado, que non participa, que non controla os balóns, que non xenera oportunidades, pero Dubicas está xenerando. Entón, a min Borja Iglesias me gusta moito, e creo que máis dianteiro, máis completo. Pero o certo é que creo que cando se Dubicas o nivel da dianteira non baixa, É capaz de manter un certo nivel con diferentes prestacións, porque é distinto, pero é capaz de manter un nivel alto. E os defensas, caramba, vale, vaise Borja, que é un pesado, porque é un verdadeiro pesado, Borja Iglesias cos centrais, pero entra Dubicas que non para tamén de desmarcarse, de fasarse, de... Pero atopa máis canso a defensa, atopa máis canso o defensor. Claro, pero... É bo, claro. É bo, porque temos os defensas rivais os 90 minutos con dor de cabeza. E iso ao final desgasta os equipos rivais, e creo que tamén un dos segredos do éxito do Celta en Balaídos, non? Esa tenacidade, esa capacidade de ter enerxía a tope durante os 90 minutos, non? Solo quería decir que eu alucinei outro día con Borja e o central do Mallorca. Aquilo era o campeonato do mundo de grecorromano. Sí, era grecorromano. Casi chegaba a ser de loita libre, porque era impresionante. É dicir, e de someten a unhas marcaxes moi duros. Moi duros, moi duros, que os desgastan os dous, claro, e logo, claro, non pode, claro, tampouco. Como le hacían a Larsen. A Larsen, sí, pero este é máis duro, este é máis forte, ten máis corpo e máis experiencia. Ata creo que esa man de Raillo é de desgaste mental, estou seguro, Esa man que mete no minuto 20 fresco non o fai porque está xa que non pode con el. Estou seguro disso. É que o combate Raillo-Borja Iglesias é digno de poner en a UFC, a verdade. Claro. pero por sorte sen sangue, que iso tamén está ben. Pasamos, se queredes, as votacións. Hai que dicir que no partido anterior levou 5 puntos Ilais Moriba, segunda semana consecutiva. Con 5 puntos Ilais Moriba, que pasa a cuarta posición con 10 puntos xa. Non tiña ningún. 3 puntos para Alfon, que está séptimo con 7, e un puntillo máis para un Iago Aspas, que sigue primeiro, 27 puntos, o top 5, Iago Aspas con 27, Borja Iglesias e Starfel con 13, Mingueza con 12, Moriba con 10, e despois Marcos Alonso e Guaita con 9 puntos. Así están as cousas na clasificación do MVP. Agora, pregunto vos a vos que pensades, e tamén, por suposto, a quen estea no chat, que deixe na parte de abaixo, non no chat, senón nos comentarios, 5 puntos pro mellor, 3 pro segundo e 1 punto pro terceiro. Quen comeza? Venga, empiezo yo, va. Fernando. Voy a empezar, como siempre, de menos puntuación a más puntuación. A Hugo Álvarez le doy un punto de crack, además. Lleva 2 partidos diciendo yo soy un crack y meto goles cuando quiero y los meto de la manera que quiero. De feito, eso foi o que dicía mentre o balón ia voando. Sí. Metes difíciles, pero fallas fáciles, tamén. Entonces, un punto de crack para Hugo Álvarez, ¿no? 3 puntos para... Se pega no pavo, bueno. E vai fora, dirías que xogou mal.
Y si nos ponemos a escribir Easy, podemos estar 100 años de historia del Celta escribiendo Easy a favor también, ¿eh? O sea, E Easy tamén é un xogador de Easy xoga no Rayo. ¿no? Sí, no Rayo Vallecano. pero Easy Dizzy, que era a película aquela, non? Claro, es que los Easy son de dos partes, ¿eh? Son tanto a favor como en contra. Es para meterme que sí. Fernando. Pero yo no me callo, Fernando, de 10 veces marca 9, Hugo, esa. Ahora que tengo a Antonio de mi parte, bueno, a ver si... Fernando entra ao trapo máis que Raillo con Borja Iglesias. Entra ao trapo, Fernando. A ver, 3 puntos para Fran Beltrán. Me parece que, bueno, una vez más hace un enorme partido. Obviamente, lo que dije antes, ¿no? O sea, no me quiero repetir. Y 5 puntos para la alegría para mí de este partido. Para el que me ha hecho cambiar de opinión, como dije antes, pues casi 180 grados. 5 puntos para Ilaix Moriba. Claro. Pois boas puntuacións de Fer. Quen é o segundo? As puntuacións de Fer son sempre provocadoras. No. Lo que pasa es que tú conmigo tienes un feeling extraño. Un gato, ten gato. Un punto para Cal Starfelt, un xogador que se fala pouco, pero que está dando unha solidez defensiva brutal. Certo. Cal Starfelt, un punto para él. 3 puntos para mi amigo Fran Beltrán, que é un xogador vital no centro do campo. Da franquicia. 5 puntos para o descubrimento do ano outra vez, que tamén pasa ás veces desapercibido, pero que un xogador sobresaliente, que é Javi Rodríguez. Esas son as miñas votacións. Starfelt, Beltrán e Javi Rodríguez. Tiña dúbidas entre Beltrán e Javi Rodríguez, pero para que non me tachen de talibán con Fran Beltrán, pois, bueno, se ocupo a presión poño a Javi Rodríguez de primeiro. Si queredes que eu vou ser un pouco, seguir un pouco a vosa liña, pero eu voulle dar os 5 puntos a Fran Beltrán, porque penso que realmente a diferencia que fixo o seu xogo, sobre todo se miramos outros partidos onde non está, para min foi fundamental, así que os 5 puntos van para Beltrán. Dubidei bastante nos 3 puntos entre Hugo Álvarez ou Javi Rodríguez, pero penso que voullos dar a Javi Rodríguez, porque creo que estivo moi solvente en as intervencións que fixo, en ese xogo directo, que realmente pues, dá unha tranquilidade. No puntiño, pues, voulle dar esta vez a unha persoa que eu critico bastante e que non me gusta moito, pero é de recoñecer que este partido foi fundamental para manter a portería a cero, ¿no? Foi Guaita. Eu voulle dar un punto a Guaita porque eu penso que fixo o mellor partido para min dos que teño visto este ano. Non sou moi fan de Guaita, todo o contrario. Ti es de Villar, ¿no? Es de Iván Villar, ¿no? Son máis de Iván Villar por ser titular. Tú eres de Iván Villar, ¿no, Jorge? Claro. Dalle moita Tiña pinta. Eu o dixen moitas veces. A min, cando Villar, houve un ano que Villar salvounos claramente do descenso e logo lle pagou de mala maneira, buscando outros porteiros que penso que non tiñemos falta de buscar, pero bueno, de verdade que Guaita se queda... Pasa que eu sempre sigo atopando moita irregularidade, non, nos partidos de Guaita, pero este partido, pues para darlle un puntiño para que non se diga, imos ayudar a Guaita. Iván Villar nos salvó en más de una temporada, Jorge Iván Villar. O sea que ahí... Bueno, parado o carro. En más de una. Máis de 3. Estoy de acuerdo con Jorge. Estoy totalmente de acuerdo con Jorge. Además, me acuerdo de esos momentos. O sea, él fue realmente... Iván Villar es un porteriño de un porteiro de Antonio, hablamos de un momento concreto de la historia del Celta. Y es verdad que él estuvo ahí. O único que salvou o Celta de baixar foi Iago Aspas e punto, non hai máis. Non lle deades máis voltas. Nada. Son a verdade como un templo. Iván Villar levadeo para casa porque a min personalmente non me gusta nada. Bueno, fíxome moito nos partidos. Pero respeto, por suposto, claro. No, por suposto, pero a ver, a min paréceme que neste partido, e vou ir rápido para deixar despois a Joaquín e Antonio, Guaita un puntiño,
porque sí que fixo paradas importantes e cando un porteiro fai paradas importantes non hai que dicir, bueno, para iso está, bueno, para iso están todos tamén, ¿no? O dianteiro para marcar, o outro para cortar os ataques, etc. Entón, un punto para Guaita, sen dúbida, importantísimo chegar ao descanso cun gol a 0 pro Celta, e iso tivo unha porcentaxe importante de Guaita, e despois os outros dous van ser pro centro do campo. 3 puntos para Moriba e 5 puntos para Beltrán, que o Gallá callen perfectamente e continúen a xogar deste xeito en partidos vindeiros do Celta. Joaquín ou Antonio, a ver. Si decides, Antonio. Bueno, pues mira, eu dou un punto para Javi Rodríguez, 3 puntos a Guaita e 5 a Fran Beltrán. Aí está. Moi ben. Pois Beltrán 5, 3 Guaita e un Javi Rodríguez. E finalmente, Joaquín. Vale, pois un puntiño para Guaita, 3 para Aspas. Faltaba Aspas, claro. Volta como se soe dicir, a senda do gol, entón 3 E 5 para Bamba, ¿no? E 5 para Moriba. 5 para Moriba. 5 para Moriba. Claro, Bamba fixo os exercicios de Ken Cemento, poderían ser 5 puntos para Bamba, no, para Moriba. Como el Cid, va a ganar el concurso después de muerto, ya veréis. Gallas en xogar. Cambiou o equipo, Antonio. Cambiou o equipo. Bueno, dicía aquí celtista está la médula, do Racing de Santander na Copa non se vai falar hoxe. Rapidamente, o Celta, dende logo, non ten sorte nos sorteos. A palabra sorte que está dentro de sorteo non se aplica ao Celta, porque os máis difíciles que podían tocar toca precisamente o Racing de Santander. Que pensades do Celta na Copa esta tempada? Chegará lonxe, pero sobre todo, que importancia ten a Copa nesta tempada a primeira de Giraldez no Celta? A Copa é como unha lotería. Si determinados partidos te tocan en casa, tes moitas posibilidades. Non é o mesmo que te toque un Celta Atlético de Bilbao que un Atlético de Bilbao Celta, por exemplo, nun determinado momento. Entón, ten moito de lotería, evidentemente, ten moito de lotería. Falando do Racing de Santander, un equipo absolutamente irregular, capaz de perder na casa con Cartagena, como perdeu, que vai de penúltimo, capaz de perder últimamente 2 partidos, capaz tamén de gañar fora. Pero vamos, aí onde ten que demostrar o Celta, a min deixademe de historias de sorte ou non sorte. O Celta ten que xa ter un equipo medianamente decente futbolísticamente, quero dicir, para ver as verdadeiras posibilidades que ten o Celta. Creo que é unha pedra de toque magnífica para saber se este Celta fora de casa, porque a Copa como non te toque fora, como non te toque na casa, con equipos de primeira, igual tes problemas. Quero ver, eu estou expectante do que Celta pode facer no Sardiñeiro, cun pouco de sorte, pues bueno, pues pode pasar. Aí ten que demostrar o Celta que vaya pola Copa, que ten posibilidades e que podemos ter ilusión. Mentres, eu agardo simplemente porque non son pitoniso, non vou dicir o que vai chegar ao Celta. A ilusión pasa por ver o verdadeiro desempeño do Celta en Santander. Se o Celta é capaz de Santander de gañar dunha maneira, o sea, de clasificarse, bueno, pues dunha maneira, non digo holgada, pero sí unha maneira, bueno, dando boa imaxe, hai posibilidades de chegar un pouco máis lonxe. Pero, de todos os xeitos, xa que falas da Copa e xa non falo máis, vou dicir que se o Celta segue dando esa imaxe que damos fora da casa nos partidos de Liga, non temos nada que facer. Non o digo por Santander, digo porque o mesmo te toca, pois eu que sei, non sei equipos hai, que me confundo ahora, pero te toca un Xetafe ou tal, e o mesmo Palmas. Facendo ridículo como Palmaches en Leganés, que non gañou un partido como que din despois de gañar o Celta. Sí, pode pasar. Está claro que eu penso que a Copa realmente, sen merecer o feito a toda agora, comeza agora. Quero dicir, porque tamén é verdade que, a ver, o partido do Racing vai ser, como di Antonio, unha piedra de toque fundamental. Aí imos ver se realmente temos unha plantilla con folgura, como penso que temos, para poder estar ben nas 2 competicións e intentar, bueno, apostar por todo.
Pero tamén penso que en partidos aparentemente sinxelos, como era o partido con un Deportivo Salamanca ou outros partidos anteriores, o ano pasado marcabas un gol ou incluso pues, se perdeu como se perdeu coa Ibiza, creo que foi. E este ano, eses partidos, marcas 6-7 goles, que é o que tes que facer. Entón, tamén penso que bueno, non se está xogando mal desa perspectiva, pero que realmente a Copa comeza agora. E a mí non me gusta nada o sistema deste sorteo que se fai, eso de... Claro, sí, entendo iso de premiar os equipos moi pequenos para que teñan un grande, pero eso de ter 2 bombos para ter... Eu penso que eso dai vantaxe a certos equipos que todos sabemos. Teñen que ser un sorteo totalmente puro e deixarse de tonterías. Que a mí me parece... A mí me parece moi forte que os 4 equipos que xogan a Supercopa entren agora ainda. Pois non, señor. Claro que non. Vantaxe aos pequenos sería sorteo aberto dende primeira ronda. Iso sería vantaxe aos pequenos. Aberto. E se toca Barcelona Real Madrid en primeira ronda, toca Barcelona Real Madrid en primeira ronda. Totalmente de acordo. Outros son milongas. Pero esto de que os señoritos, porque se clasificaron para tal, e ahora marchen a Arabia, tócate o nariz, por certo, marchen a Arabia a xogar a Supercopa, pois esos non entran. Os demais se baten e mesmo quedan eliminados, e estes non entran. Non. Sinceramente non. E aunque fose o Celta, diría o mesmo, Non sei se vichedes o sorteo, pero a min coincidiu, me vin un rato, e realmente convertir unha cousa que un sorteo que tiña que durar 20 minutos nunha especie de medio ceremonia de Champions chunga, ainda por riba, unha persoa que porque un dos que sacou as bolas no medio foi Maciño, non? Pois o tipo estivo todo o tempo dicindo que Maciño, xogador estupendo do Valencia, Maciño, xogador fantástico do Valencia, e ata que sacou a puta bola co Celta de Vigo, é verdade, levou máis tempo no Celta de Vigo que no Valencia. Entón, claro, es que son cousas realmente que non entendes que tipo de xente levan... Sí se entende. Sí se entende. A que o entendes, Jorge? O que pasa é que non o queres dicir, pero entendo. Como di Mon, prevaricación. Bueno, a Recefe que vai agora estar presidida por un tal Louzán, Seica, non? Bueno, diso podemos facer un programa completo, sí. Hombre. Yo quería... Sí. Dale, Joaquín. Temos unha canteira en Galicia que manda truco, pero bueno. Sí, a verdade que sí. Nada, que iba a retomar un poco del tema de la Copa, pero dale, Joaquín, si quieres. No, o meu é unha tontería, porque como non sei ningún xogador do Racing de Santander, non podo aportar nada, vamos. Pero yo voy a aportar y no sé ninguno, non te preocupes. Vale. No, quería decir que li un tuit que fíxome moita gracia outro día, que era: o Xetafe xa está practicando os penaltis para non deixalo todo a lotería dos 120 minutos. Fíxome moita gracia. Pues no, a ver, yo para hablar del Racing, bendita irregularidad, Antonio, ser líder, Bendita irregularidad ser líder de segunda, Sí, pero está perdiendo, pero está empezando a perder las vantajes. Yo no sé a qué está empezando, pero llevan 18 partidos, No llevan 2, llevan 18. Entonces, pero el Depor es más regular. Sí, bueno, pero... Pierde todo. No me veñas con historias. É un equipo últimamente irregular. Un equipo capaz de perder cos de abaixo e gañar os de arriba. Eso é así. Claro. E logo... Eu sigo a segunda división bastante... Pero que a segunda é moi así, A segunda é moi así. O típico Sporting que empeza gañando 7 seguidos ou este ano Racing e logo pasan por rachas nas que de repente acaban séptimos. Mira o Zaragoza, que estaba de líder e agora anda na metade. E sempre lle pasa. Efectivamente. Claro. E o Cádiz non é moi mal, non? E ao revés, o Almería estaba baixo e vai para arriba. É moi cambiante. O Granada está como un tiro, o Granada vai como un tiro agora. Segunda todo. Y yo creo que en la Copa el Celta hay algo que es importante, que es que se la está tomando muy en serio. O sea, aunque los rivales están siendo evidentemente muy flojos, es verdad, o sea, eso es una evidencia, pero se la está tomando muy en serio y los apuros que están pasando grandes contra pequeños, etcétera, no los está pasando. Y no hace mucho tiempo los periodistas echaban en cara al entrenador el hecho de tirar la copa y no está pasando eso. Entonces, esa parte me deja un poco tranquilo.
Y luego quería tocar una cosa que está tocando Antonio muchas veces sin que venga a cuento, pero está nombrando un partido que yo presencié físicamente en el estadio, que es el de Leganés, y acaba muy rápido. El Celta no jugó mal hasta el 1-0, ahí se derrumbó, pero el Leganés no jugó mal el Celta hasta el 1-0. No hizo un mal partido. A partir del 1-0, malo no, pésimo. No, a partir del 1-0 se desconectó totalmente, pero hasta el 1-0 no jugó mal, para nada. No jugó mal el partido. Bueno, eu vin o partido e non o vin no estadio porque evidentemente 5.000 millas para ir ao partido pois non podo facer, pero eu penso que foi un dos peores partidos do Celta esta tempada. Hasta el 1-0 el partido estaba para cualquiera. Bueno. Sí. Bueno, que máis dá? Eu seguirei poñendo de exemplo ao Leganés, ao Español, e todos estes, así que Celta vai sempre a facer algo e logo non fai nada. Os do Racing teñen moita moral, porque hoxe decía o entrenador que lles vai vir ben ter ese partido contra o Celta, porque para eles vai ser un entrenamento para o comezo da Liga despois da volta do parón de Nadal, non? Entón, claro. Quen dicía o entrenador do Racing? O entrenador do Racing, sí. O sea, que van con moral pensando que o Celta é un rival asequible, cando eu penso que non, pero bueno, vai ser un partido interesante. Bueno. Que sexa as 3:30 da tarde, como nos dicían. Sí, vai ser a mes o primeiro partido do Celta no 2025 bueno, dende logo a un partido pois é o que pasa na Copa. Todo pode ocorrer, claro. Iso é certo. O tema de tomar en serio a Copa, claro, depende como miremos, porque efectivamente o Celta está a tomar a Copa en serio, iso non hai dúbida ninguna. Pero se vemos as alineacións, o Celta está sacando a segunda unidade claramente. Que sucede? Que a diferencia de outros anos, a segunda unidade do Celta acumula moitos máis minutos que en outras ocasións. Entón, son xogadores que, a pesar de ser de segunda unidade, teñen moitos minutos competidos en primeira división. Entón, o ritmo é moitísimo superior. Outro día se viu en Salamanca e se viu que outros equipos de primeira división que sacaron a segunda unidade sufriron tremendamente contra equipos de segunda federación. Algún quedou eliminado como Villarreal en Pontevedra, partido que foi absolutamente incrível. Impresionante. Pegoulle un baño o Pontevedra ao Villarreal que eu estaba cos ollos, pero así, espectacular. Entón, claro, iso é tomar en serio a Copa, que ao final, se ti tes a 16, 17 xogadores enchufados durante a Liga, sacas rédito logo na Copa porque eses xogadores están con moitísimo máis ritmo, non? Que tamén é unha das vantaxes de facer iso, non? Este ano temos un certo fondo de armario que era o que nos faltaba outros anos. Claro. Se consigue que o primeiro equipo e o segundo equipo estean os dous con partidos, con minutos, con ben de forma, pois tens aí unha oportunidade. Mirade, mesmo o Atlético de Madrid outro día tivo problemas importantes e ao final parece que folgadamente, pero tampouco foi tan folgado. Ata os últimos 10-15 minutos tivo problemas estivo a piques de estar eliminado. É certo. Así é. Como non melloremos de todos os xeitos o rendemento fora de casa, esquecemos a Copa. Sí, totalmente. Desde logo, eso hai que melloralo. Eso está clarísimo. Ainda xogando como en Leganés. Tamén, como di Fernando. También no. Lo que dije es que se estaba haciendo un partido aceptable que cayó, pues, en un momento. O seguinte exame, o sábado, día 14 de decembro, Sevilla, Celta de Vigo no Pizjuán, a 11:30 da mañá aquí nos Estados Unidos, o que significa que é a 6:30 da tarde por aí. Así que, bueno, rapidamente, para ir pechando antes de que Antonio teña o seu momento de teijeireta e non cheguemos ás 2 horas, porque esta é a porque intención. a CEA vai estar pronto. Pero ademais diso, eu estaba a pasarlo moi ben, podería estar 2 horas, 3 horas, porque realmente flúe a conversa, ¿no? Pero imos co Sevilla. Sevilla-Celta, que agardades dese partido? Hai algunha cousa... Bueno, evidentemente, sendo fora da casa, hai moitas dúbidas, pero a mí non me aparte disto, que agardades? Antonio, que non diga nada, os demais... Eu non opino. Que pensades partidos do Celta fora, xa non opino. A mí que me pasa pensades como dese partido ao que algúns dos celtistas no chat van a asistir en persoa, polo que semella? A mí me pasa como a Jorge. Yo hasta que vi el resumen del Atlético Sevilla tenía esperanzas, ahora casi no tengo ninguna, porque, claro, vi ese semejante espectáculo y dije, madre mía, y es fuera de casa, el Sevilla jugando fuera de casa. Entonces, bueno, creo que va a ser
algo moi duro. Entonces, bueno, No, eso a mí non me vale isto. No, ver un resumo aí, no. Se ao Celta lle pasa o que lle pasou ao Sevilla no Calderón, iba a decir, teño máis anos que máquina de Bendito vapor. Calderón. Se ao Celta lle pasa o que lle pasou ao Sevilla no Metropolitano, estamos aquí ardendo contra o equipo. Sí, Por lo tanto, sí, non me sí, vale sí. coller o que boe o Sevilla a pesar de perder 4-3, despois de ir gañando un 3. Porque iso no, Claro. ao Celta non lle pasaríamos esa factura, Fer. En Ya, isto ya. tes que darme razón. No, pero hablo de Por la, lo tanto, hablo de no la me vale. intensidad. No, hablo de la Bueno, intensidad igual. y del juego y de los goles. O sea, Un equipo que lle Bueno. remontan un 3, un equipo que lle remontan un 3, é que un equipo feble, E tivo 3 tiros, Fer. como Tivo somos 3 tiros. nós. Como Correcto. somos nós fora de casa. Por lo tanto, Correcto. ollo. Correcto. Es Eu que ás vou veces somos igual- moi críticos con noso Sí, sí, e cos demais parece que non. A mí iso dame rabia. Perdón por Sí, la sí, pero interrupción. bueno. Fer. no, nada. Pero la sensación es la misma que le dio a Jorge, yo creo. Sí, a mí eu non quedei moi calmado, Claro. por eso digo, bueno, pero tamén é verdade que ti tes toda a razón, ti non podes ir un partido manexando un 3 ao teu favor e deixar, vamos, palmar Pero desa no es- maneira. Pero no es un escenario cualquiera, el Metropolitano. Bueno, Por- pero Bueno, o Celta, pero o, Celta, igual. o Celta de Benítez en Barcelona tamén, pois o que pasou lembramos Ya. perfectamente. No, en igual, Villarreal hai un par de meses. Villarreal recentemente. Efectivamente, E o efectivamente. do Villarreal é un partido que pode ser máis o que pode pasar en Sevilla, se o Sevilla anda máis fino, non? Pero tamén estamos noutro momento para todos os equipos, entón tamén non se sabe o que pode pasar. Agardades experimentos de Giraldez na aliñación ou non? Eu a verdade que Giraldez sempre adoita facer iso, non? Experimentar moito, pero eu penso que sería un momento para intentar repetir teclas parecidas ás que te resultaron agora para ver se hai unha certa continuidade. Eu non faría moitos experimentos outra vez así como, non sei, ideas un pouco máis peregrinas, porque penso que pode ser un bo partido para intentar ver se o centro do campo, sobre todo, e o que pos diante, pode resultar efectivo repetir ese esquema de equipo e ver que pasa e logo xogar cos cambios, que penso que pode ser tamén outro bo partido para facer iso. Eu estou de acordo, Jorge, pero eu espero como mínimo de la Torre en punta para o Sevilla. Un experimento moi loco. Bueno, voltou o estadounidense a xogar co Celta. Y yo me alegré. Yo soy pro de la Torre. Y si no, Bueno, A mí me ti eres moi pro, moi deron pro, arrepios cando entrou no campo. Un mal corpo me deu, lembreme a Benito. No, nada. Estaba esperando que saíse doutor tamén, pero menos mal que xa non está. Me deron arrepios. Doutor o mandamos para Oviedo e Oviedo tampouco quere. Creo que xa está pensando a ver onde pode mandalo en decembro. O sea, Iker Losada marchou. E traemos a doutor. Fenómeno, somos Eso é. Bueno, Iker Pero bueno, Losada, eso xa é antigo, xa é mellor deixalo Iker porque xa Losada chega. queren cedelo tamén, no Betis. Bueno, sí, parece que- tamén. Eu xa digo que non digo nada, O sea, ya digo que non digo nada. Pero Bueno, la previa la puedes Dou- comentar. Antonio, dou o la resultado e previa punto. la puedes comentar, ¿eh? El post partido no, pero la previa sí. ¿Por qué no? ¿Por qué no Sí, como- comentas la no. previa? Antonio, Bueno, os ti- vou comentar outro desastre do Celta fora da casa. Bueno, ahí estás comentando, ahí estás sacando a bola de cristal. Antonio, que crees, tes algún xogador deste Sevilla así que o controlas? Luque este Bacchio, Sevilla? Luque Bacchio, Luque por Bacchio. exemplo. É belga, o tipo, ¿De dónde salió ese hombre, Sí. por cierto? Eu non sei, pero Bélxica. sempre fichan xogadores que non coñece ninguén, pero bueno, a Sí, verdade é sí. que este ano van mal, pero é que o Sevilla, por que vai mal o Sevilla? Non son eu un socio do Sevilla, pero vendo o show que están montando entre os del Nido, Ya. o pai e o fillo denunciándose, tal e cual, Terrible. é que un equipo non pode ir ben cando arriba a presidencia está como está. Ese é o problema. Bastante ben van. Iso digo eu, bastante ben van, porque é vergonzoso. É dicir, que eu, Antón, voute denunciar, coño, porque estás intentando mandarme do bar. Non pode ser. No. Vergonzoso, de verdad, Yo algo firmo esa querella, espectáculo Antonio. que indica como está o fútbol. O fútbol está enfermo. E xa está. eu vendo o 11 que sacou o Sevilla contra... Coñezo moi poucos xogadores,
Badé da temporada pasada. Ah. Está Isaac, que iba un Gude. fenómeno, Isaac Romero, que iba a ser un fenómeno. Bueno, Isaac, pero o bo era Enesiri. Enesiri marchou a Turquía. Non sei. Marchou Monchi, que non lles valeu a última hora. Sí. E ahora, para mí, Luque Bacchio é o mellor xogador que teñen. Que viña, ademais, lo que va que do Wolfsburg. Retírase Navas, que Bundesliga. creo que además lle fan unha amenaxe ese día. Sí. Non, Metíase non Navas creo- a mitad de temporada. Sí, creo que iban a facerlle algo este Sí, sí, este me van a sábado, hacer. ¿no? Sí, sí, me van a hacer. Debe ser o xogador con máis partidos da historia de Sevilla, vamos. Hombre, es que Navas era Eles- moito Navas, claro. Eles sí. onde máis fraquean, curiosamente, que sempre foi un equipo moi sólido atrás, pero eles onde máis fraquean é atrás. Atrás teñen bastantes problemas, porque Sí. o adestrador é moi de tirar para arriba, é un pouco parecido ao de Giral, e eles nese sentido sí que fraquean. Pero se Total. aproveitamos iso, sí que podemos ter opcións. Está Es un xogando entrenador Gude de, es un entrenador de tiki-taka, ¿eh? El entrenador del Sevilla. Suso, a mí Suso, bueno, non sei. Estaba vendo aquí a plantilla. Ese tamén, Suso iba tamén de figura e sabes, se referirá a Saúl, a verdade é que Hombre, ten sí, un Saúl que ven de volta de moitas cousas. cóctel moi raro de xogadores, Sí, moi sí. raro. Sí, sí. Sí, Cando non pero- hai criterio, pagas. Pasan E o estas Sevilla perdeu o norte xa hai un par de anos ou 3. Di en absoluto que o Sevilla ven moi ben para facerlles dano. Bueno, a ver, porque o Celta fora da casa Eles Eso- dirán o mesmo. Dirán a o mesmo. asignatura pendente, claro, efectivamente. Son optimista, eu sempre vou ir coa mesma porra de sempre. Eu quero ver un 0-4 aí. Bueno, bueno. Guau. Bueno, Madre entramos mía. no porra time, pero non sei... Sí, porque xa se está pasando isto, eh? Sigue, Claro, Jorge, claro, sigue. E Pero di 4 Manuel goles, Sejo que vai ser un E partido... non é polo Vagabante que decían absoluto, No. eh? Di que- Bogavante. di Manuel Sejo que vai ser un La Hasta el partido Bogavante de te hace goles. una entrevista otra vez, Antonio. Compartimos un Bogavante, falamos todo o que queda. Di Pero Manuel trae Sejo que aquí, vai ser un partido de trae goles. aquí, Semella que Jorge está de acordo con iso. Non sei se esa é a verdadeira porra ou non, pero entramos no porra time, así que Jorge, ti vais primeiro. Sí, eu sabedes que este ano xa o dixen na casa tamén, eu vou sempre apostar por un 0-4-4-0, dependendo de se xoguemos fora ou na casa. Alguno cae, alguno te llevas. Pero na casa, Bueno, na fai casa anos, na casa, na túa casa, quero dicir, tamén pos a mesma porra. Tamén, eu son Por fixo. eso non ganas nunca, claro. Claro, claro. Claro. Nunca sei Bueno, unha eu cousa, tampouco gaño, pero bueno, é máis ben para ter aí ánimo e rir un pouquiño, que tampouco... Bueno, Jorge, móllase claramente 0-4. Quen marca os goles, Jorge? Pois mira, podemos ser un pouco cibaritas, é dicir que pode marcar Aspas, pode marcar Hugo Álvarez tamén, pode marcar Ilais Moriba, se vai a estrenar, e vamos deixar que Borja Iglesias aos seus antigos enemigos acérrimos. Sí, sí. Espectacular. Sí, dicía alguén que xente perto de Moriba pensaba que Moriba ia marcar antes de finais de temporada. Bueno, por moito que esteas perto dunha persoa que sabe se vai marcar ou non vai marcar. Podes saber o que está perto ou o que está lonxe. Pero bueno, 0-4 di Jorge, o Gallá sexa certo. Seguinte resultado. 2-0 para o Sevilla. Bueno, Joder, espectacular. Claro. Doblete Lo que do que Bacchio, ¿no? E sabedes que mentres non me demostren o contrario, vou poñer derrota do Celta sempre fora da casa. Dijiste que Esa ibas a acabar derrota nada. sen gol do Celta. Por tanto, 2-0 pro Sevilla de Antonio. Máis resultados. Veña, eu digo... Un 2 gaña o Celta, va. 1-2 gaña o Celta con goles de... Goles de Dubicas e Sweatberg. Moi ben. Sweatberg e Dubicas. Seguinte, Fernando. Bueno, dale, Mon, dale tú, Mon. Mon, quería Mon. Eu non vou ser tan optimista como Jorge, pero creo que imos puntuar un 3 para o Celta. Un 3 pro Celta. Bueno, Sí. Bueno, esta mata. Eu son moito máis comedido, xa vedes. Sí, sí. Ay, Un pero quen marca eses 3 goles, Mon? 2 de Dubicas veña. e un de Fran Beltrán. Bueno, espectacular. Fuera de área. Presidente. Aí, presidente. marcar o que va en propia porta, Bueno, eso tamén podría pasar, claro. Tamén se pode dicir un gol en propia porta, claro. Fernando. Bueno, pues yo voy a bajar el giralcóptero a la tierra, voy a hacer que aterrice el helicóptero y voy a decir un resultado más plausible, que es un 2-2.
Creo que el Celta va a seguir mostrando su estilo atrevido, pero como siempre va a tener lagunas atrás y vamos a empatar a 2. Va a ser un partido, yo creo que va a ser un partido de ida y vuelta. Bueno, un poco parecido al que tuvimos con el Sevilla el año pasado, que fue el debut de Giralde, una cosa así, pero en este caso 2-2. Ojalá me equivoque y ganemos, claro, evidentemente, pero siendo realista y después de todas las, entre comillas, tortas que nos han dado fuera de casa, yo creo que un 2-2 puede ser bueno y es factible, ¿no? Goles de Perdón, que dime, Jorge. Que penso que é o momento de revertir esa tendencia. O sea, Sí, ojalá. Para puntuar. Contra el Español tenía esa misma esperanza contra el Español, Jorge, pero... Y contra el Leganés también. Bueno, hombre, Sevilla más Leganés, que se nos da mejor. Sí, contra el Leganés más que estaba allí, joder, tenía más esperanzas que nunca. Bueno, entonces, goleadores. Pues vamos a poner a Dubicas y a Swedberg. Me parece que Swedberg puede tener ahí... porque dicía Joaquín, eu, pois, co meu clásico 1-1, gol de Borja Iglesias, bueno, un puntiño máis. Eu sigo a pensar que o obxectivo é a permanencia, estamos ao 50% xa. Yo tamén. E non chegamos á metade da tempada, o cal está moi ben. Por certo que primeiro na porra dos ouvintes está Lois Márquez con 3 puntos e segundo Rubén Lomba con 2 puntos. Gañades un punto polo resultado acertado e se ademais diso acertades algún goleador, pero hai que acertar primeiro o resultado, pois sería pero non acerta Gamarreta. Parecedes aí Lotina e Irureta facendo porras. Hai que ser máis ofensivo como Jorge, máis lillo. Claro. Lillo. Oiga, usted, ¿ten algo que decir contra mí o qué? No. Antonio dá os resultados sendo realista pola situación do Celta fora da casa. E despois hai... eso é máis experiencia. A ver, experiencia no, pero a razón contra a fe, isto. Jorge pon o lado moi positivo, eu dou o lado moi negativo, mentres non me demostren o contrario. Pero Antonio, un gol siempre suele caer a favor, suele caer un gol por lo sí, hasta que deixe de caer. Bueno, Leganés no. Hai pregunta para Jorge por aí tamén, que en absoluto quere saber se Jorge está a bordo do giralcóptero ou non. Totalmente. Eu estou ao lado aí do giralcóptero. Jorge copiloto. Bueno, pechamos o programa coa Teijeireta que vai ofrecer Antonio García Teijeiro e despois damos ese berro celeste para rematar esta nova emisión en directo. Ademais, unha emisión en sexteto hoxe do Bar Celeste. Antonio, tes a Teijeireta preparada? Sí, eu estou lendo Ropa de Casa, que é un libro de Ignacio Martínez de Pisón, un bo escritor español. E este é un apasionante relato de formación de un dos autores que eu considero que son sólidos dentro da narrativa e son unha especie de memorias literarias que reflicten os profundos cambios vividos pola sociedade española, non? Pero non o collo por isto, non imos falar aquí imos falar de fútbol. E lendo na página 270 atópame cun texto que reforza todavía máis a miña admiración por aqueles futbolistas que, aparte de darlle patadas un balón, son quen tamén de darlle patadas ao cerebro, e de ser capaz de pensar, de ler libros e de ser persoas que aportan ou achegan a sociedade moito máis. De sorpresa, lín isto e vou ler que é moi curto, e di así: los supervivientes, di Ignacio, los supervivientes de la tertulia acudíamos a la radio, el bar de copas de mi hermano Diego. Allí conocí a Miguel Pardeza, que solía ir los domingos después del partido. Bajito, con la voz muy aguda, con flequillo rubio y cara de niño, como si no hubiera concluido el crecimiento, estaba entonces en el mejor momento de su carrera futbolística. Pardeza era el quinto de la Quinta del Buitre. Quinto porque era el único de los 5 que no había nacido en Madrid. Quinto también porque fue el único que no pudo triunfar de verdad en el Real Madrid, donde estaba condenado a ser el eterno suplente de Butragueño. Rápido, habilidoso, astuto, uno de esos jugadores a los que solo frenaban con faltas, tenía un carácter algo especial y con frecuencia se negaba, de forma ostentosa, a celebrar los goles que marcaba. A Pardeza, lector voraz desde su paso por la residencia juvenil del Real Madrid, había sectores de la Romareda que no le perdonaban sus rarezas,
¡Menos libros!, le gritaban. Los domingos por la noche lo que le gustaba era precisamente hablar de libros y no del partido de esa tarde. En aquella Zaragoza de primeros de los 90, sus mejores amigos eran escritores. Ya por entonces, mientras cursaba la carrera de filología, publicaba artículos de crítica literaria y dedicaba largas horas al estudio de la obra de César González Ruano, que acabaría siendo además el tema de su tesis doctoral. De los futbolistas que he conocido, es el único al que cabría calificar de futbolista intelectual, ese oxímoron insuperable. Y tengo que decir que me llamó la atención por todo que le he dito. Luego gustaba mucho de que se negaba de forma ostentosa a celebrar os goles. Eu creo que hai moito xogador provocador cando celebra un gol. Cando se dirixen ao público, cando ven con un despeito así dunha maneira verdadeiramente lamentable, cando empezan a decir así, ou empezan a decir así, que vesen un escudo como fai Iago, a mí parece moi ben. Pero que provoquen ao público, o único que crea adrenalina é moito peor. Tamén... Pero que terrible é esa frase de menos libros. Que eso que vou dicir, terrible, ese gritos que tivo que escoitar moitas veces de menos libros, o que é un símbolo de un claro embrutecemento da sociedade española antes e aínda segue, porque por ese campo. E o terceiro punto polo que me chamou a atención, independentemente, é un tipo que xogaba e estudou filoloxía. Fixo a tese doutoral. É futbolista intelectual, algo inaudito, evidentemente, no panorama do fútbol en xeral e de España en particular. Entón, eu quería salientalo porque me parece que son exemplos que deben estar aí, que deben estar aí e que deben recoñecerse e que, ademais, pois son moi positivos para a saúde mental das persoas, non? Se pode ir ao fútbol, se pode ser futbolista, se pode ser deportista, pero tamén se pode ser un boletor, un tipo educado que se preocupa por as cousas que pasan ao seu redor, etc. etc. Eu, cando viaxaba co Teucro e co Octavio, levábamos libros de poesía e moita xente se ría de min. Bueno, pois aí está. Eu seguín o meu aire, ao final entenderon perfectamente e hoxe está todo moi normalizado. Por iso quixen que esta teijeireta fose unha homenaxe a Miguel Pardeza, un xogador que admiro como persoa sobre todo. E ademais un xogador que ven de publicar un libro na editorial Newcastle que se titula Teoría General del Abandono, que non é este libro que teño aquí, pero sí está nesta mesma colección que teño aquí da editorial Newcastle, e bueno, pois non o lín todavía, teño pedido, a ver se me chega, e bueno, pois é un deses casos dun futbolista que non é só que estea interesado na literatura ou na cultura, etc., senón que chegou a estudala e a facer un doutoramento e realmente a Pardeza non se lle coñece prácticamente agora polo fútbol, simplemente porque non aparece en ningún lugar que teña que ver co fútbol, pero sí nos lugares máis académicos. Así que grazas, Antonio, por esta reflexión, por esta teijeireta. Miguel Pardeza, grande xogador, ademais. Sí, mellor do que parece. Do Zaragoza e do Madrid tamén. Do Zaragoza e do Madrid, sí. Estaba no Zaragoza que nos gañou a Copa do Rei, creo que non xogara aquel partido que estaba lesionado, pero tanto nese Zaragoza 94 como posterior da 95 que apañou a Recopa, bueno, despois. Por tanto, bo xogador, sí. Pois con esa reflexión de Antonio, se non tedes nada máis que engadir, despois dunha hora e 42 minutos de emisión en directo, non chegamos ás 2 horas, Fixen, eu prometí que non chegamos ás 2 horas e non chegamos. Xa empezo a unir a cea, xa empeza a cea, me empeza a facer o estómago así. Sí, o calabacín. E como di Antonio Pérez, os deportistas son influencers ou influintes, a ver se influencian ben. Di tamén Tino Vaz, eles os xogadores son os culpables dos insultos da xente. Bueno, aí habería moitas veces sí, pero aí habería un debate interesante. Nas celebracións hai moito de provocación e non. Claro, pero yo también digo que ni tanto ni tan calvo, es decir, tampoco me parece bien no celebrar un gol. O sea, no. No, de manera, pero podes facelo de moitas maneiras, pero nunca en plan provocador. Pero tú dices que Pardeza, leíste ahí que Pardeza no celebraba los goles. No celebraba ostentosamente, Fernando. Vale. Y mira que o ligue en castelán,
Mira que o lin en castelán por si ti non te... A mí me gritan menos libros y que no me quedan ganas de celebrar. Ya me dirás qué nivel. Mora la inteligencia. Parece esto. Totalmente. Bueno, a Borja Iglesias cada vez que tal, que pongo un tuit tal, menos política, máis hogar, tal. Bueno, xa sabes. Sí, claro. Como seas inquieto e te interese un pouco a parte social, a sociedade, as carencias e as eivas da sociedade, dentro deste mundo do fútbol machacante. Pois sí. E os primeiros que non dan exemplos son os de arriba, os que mandan. Totalmente. Ven agora Couzán a resolver o problema, non vos preocupéis. Sí, outra cosa. Bueno, ya he salido, tiene competidor, por lo menos uno. Sí, pero me temo que está todo amellado. Bueno, moitas gracias, Mon, por pasar polo Bar Celeste unha semana máis. Agardámoste na vindeira, se podes. Por suposto, así será. Despois do 1-3 de Sevilla, para comentar. Aí, ojalá. Iso agardamos. E tamén, Joaquín, moitas grazas por estar aí. Sí, moitas grazas. Só corregir a Mon. É un 2 porque o terceiro en fora de xogo. Entón, vale. Bueno, pero de xogo por unha puntiña da bota, non? Sí, o bar semiautomático, sí. Pero bueno. Grazas tamén, Jorge, por estar aí unha semana máis. Por aquí teño, por certo, que ven de chegar a túa traducción da Batalla de Maldon junto con el regreso de Beorh Noth, que é ben difícil de pronunciar ese nome tamén. A Promosao, un pouco de Promosao que sempre faz. Sí. Pero bueno, visto, parece que temos que facer o final da tempada, cando xa remate todo, hai que facer un Bar Celeste especial sobre literatura e cinema sobre o fútbol, que penso que é algo que está aí, Aproveitando que supoño que Antón virá no verán, podemos facer un bar, non, Antón, ou non? Home, non podo responder agora. Isto o verán, faltan aínda moitos meses para iso. Pero esa é a intención. Se é a intención, podemos juntarnos como fixemos outra vez e facer un bar con picando algo, que sempre está moi ben. Sí, petiscando. Un directo comendo ali, Exacto. Levo ao ordenador e podemos emitir en directo. Fernando, como sempre, moitas gracias e ata a vindeira ocasión. Nada, un placer estar como siempre con todos vosotros y bueno, ya veo que a alguno lo estoy reconduciendo por la buena senda y eso me alegra. E agora, para axudar a este Celta, haberá celtistas nas bancadas do Pizjuán sen dúbida, pero nós, dende aquí, imos pegar ese berro celeste. De nada, Antón, foi un placer total estar no bar. Oh, perdón. Como rematou coa teijeireta, eu pensei que tempo que dicía algo. Xente maravillosa e non teño aquí ningún libro de Antonio para mostrar tampouco, pero... Antonio, ahora te trato mejor que tu hijo, Te trato mejor que tu hijo. Te dedico unha hora. Que non o coñecedes. Está a perder tempo para chegar as 2 horas, home. Efectivamente. Está haciendo la técnica del Getafe. Sí. Cousas do directo, Antonio, grazas, e tamén pola túa teijeireta tamén, para rematar o programa. Bueno, pues nada, un placer enorme, de verdade. Partillar este tempo con vos, todo moi interesante. Quero darlle as gracias a ti, Novaz, por un comentario moi eloxioso que fixo da nosa entrevista, Fer. E en absoluto dicirlle que espero poder tomar o bogavante con él, claro. Se el paga? Efectivamente. Di aquí en absoluto. A ver ese berro, pois imos co berro. Coma sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Celta!